Ben, pois imos comezar esta nova actividade da Encrucillada. A verdade é que me sinto un pouco extraño aquí, porque eu xa estive en este auditorio, en este lado de auditorio, hai... Se escoita mal. Escoitase mal. Achégame. Agora escoitase ben. Sí. Decía que estivera deste lado do auditorio, aquí, hai xa 11 anos aproximadamente, ou 12, non sei, e lembro que as últimas, bueno, daquela, que eran asambleas que tiñamos cando era a reforma da LOU, cando a reforma non, era cando nos querían reformar a Universidade coa LOU, pois tiñamos este auditorio que ten capacidade para unhas 650 persoas, cheo, con xente polas escaleiras, non? Hoxe somos uns cantos menos. Daquela, nos falábamos, por unha das cousas que tamén transmitíamos á sociedade de Lugo era a importancia que tiña o campus de Lugo, a universidade, para a cidade, para Lugo. Incluso hasta do punto de vista económico, porque a actividade económica que supoñían naquel momento os 11.000 e pico estudantes que tiñamos neste campus, pois era, desde o punto de vista económico, unha das partes importantes desta cidade. Bueno, en realidade, nós daquela alertábamos, os que estábamos en contra daquela lei orgánica, alertábamos de que a LOU ia reducir a democracia na universidade porque lle quitaba competencias tanto ao claustro como ao Consello de Goberno, ao claustro como ás xuntas de facultade. Tamén fragmentaba a propia universidade, pois porque introducía novas figuras de profesorado que en realidade eran para desenvolver a mesma función. O sea, na universidade hai profesores que están en distintas figuras e que en realidade están desempeñando a mesma función. E iso iba a xerar, co tempo, desconfianza e desunión dentro da comunidade universitaria. Tamén alertábamos de que a LOU complicaba a xestión da universidade porque a xerarquizaba máis que antes e tamén a regulamentaba en exceso. Tamén fomentaba a influencia da empresa privada na universidade e reducía a autonomía pois porque sometía a universidade tanto ao control dos consellos sociais como ao control das esencias externas da avaliación. Ben, ante aquelas alertas, eu lembro, e algúns dos que estades aquí seguro que tamén lembraredes, a resposta que daba a ministra de Educación naqueles tempos, que dixera unha frase así como que la lei de caza non se pacta con os conejos, non? Palabras textuales, non? Pilar del Castillo dixera eso. Outra xente que ocupaba altos cargos na administración, no goberno, naquele momento falaba de meter en cintura a universidade e incluso había quen falou de derrotar a universidade. Esta perspectiva histórica ven a conto de cal é a situación que temos hoxe, por exemplo, no campus de Lugo, onde perdemos máis do 60% do alumnado dende aquela. Perdemos xa titulacións, e incluso se nos está amenazando, ese mesmo viña nos xornais, con que 10 titulacións do campus de Lugo están en cuarentena, pois porque poden desaparecer nos vindeiros en moi breve prazo de tempo. Perdemos xa recursos humanos, tanto investigadores, como docentes, como PAS. E a pregunta é, por qué? O sea, intentar analizar por que chegamos a esta situación. Hai moitas causas, pois tamén as hai, por exemplo, no alumnado hai causas demográficas, pero iso non xustifica o nivel de perda que temos, porque, por exemplo, as universidades privadas están gañando alumnos nos últimos anos, non? Ben, ao meu modo de ver, nos perdemos todo eso, pero gañamos burocracia. Nestes anos gañamos, pois, avaliacións curriculares, selos de excelencia, sistemas de garantía de calidade, plans de estudo burocratizados ao máximo, de tal xeito que a LOU foi introducindo atrancos no funcionamento da universidade, de tal xeito que fomos perdendo eficiencia nestes anos. Isto é a miña impresión.
O que pasa que hai moita xente que aínda non comprende que é o que está pasando. Porque non o comprende porque moita xente dos que traballamos na universidade fai o razonamento de que eles fixeron o que lles mandaban. Conseguiron as acreditacións que tiñan que conseguir, conseguiron aumentar en complementos, en cursos, en diplomas. Ben, eu penso que a derrota da universidade que nos querían transmitir non foi coa propia logo, sino que a derrota é no momento en que asimilamos que tiñamos que caer na trampa de asimilar, o sea, de acadar ese feixe de requisitos que nos pedían. E nos centramos niso, e perdemos, quizáis, compromiso coa universidade. E entón non nos dedicamos a facer todo aquilo co que non nos iban a premiar, con o que nos iban a premiar personalmente, pero que quizáis formaba parte das obrigas da universidade coa sociedade. Nos somos un servicio público, a universidade, e somos un servicio público que a día de hoxe é máis eficiente que a universidade privada, é dicir, que os cálculos indican que o gasto por alumno en universidade privada é maior, incluso co gasto que o goberno fai o cálculo, que na universidade pública. E somos máis eficientes grazas á responsabilidade e ao compromiso dos que traballamos aquí. Porque hai xente aquí que traballa máis horas das que pon o seu contrato ou o seu convenio. Entón, eu o que digo é que o primeiro acto de rebeldía contra a agresión na universidade é facer ben o noso traballo. Que isto funcione. Vencer as trabas que nos ponen. E nese facer ben tamén está parte do que non fixemos, que é fomentar a conciencia crítica, denunciar falsedades e difundir o coñecemento sen pretender algo a cambio. Responsabilidade e compromiso con a institución, cuestións intangibles que son as que nos fan mellor que unha empresa privada. No momento en que nos queiramos parecer a empresa privada e que nos gobernemos por criterios empresariais, perderemos. Nós temos que dar algo máis de nós e temos que vencer a apatía a que nos condena moitas veces a burocracia coa que nos están burocratizando. Ben, nós estamos ahora mesmo nunha encrucillada similar ao mellor en parte a que tiñamos no Coalogo. De feito, o ministro Wert incluso ten certas coincidencias con Pilar del Castillo. Os dos proveñen do Centro de Investigacións Sociolóxicas e no caso de Wert é especialista en marketing de mercados. Ben, eles en estes momentos están coas súas reformas estruturales, non? Cos seus recortes, decretos, dos que nos veñen a falar aquí dous compañeiros que se caracterizan por tamén, aparte de facer ben o seu traballo, tamén comprometerse coa propia institución, coa universidade. Estamos nun momento moi grave, posiblemente o que este en xogo é o modelo de universidade pública, posiblemente o que este en xogo, e para iso fai falta ter un pouco de perspectiva histórica, e incluso a propia existencia do campus de Lugo. E a perspectiva histórica, eu penso que precisamente nos di que non nos podemos deixar levar. Ben, con nos está, empezamos, se queres, entón, por Alba Nogueira, que é profesora de Dereito Administrativo, representante sindical pola CIGA, é presidenta da Xunta de Persoal Docente e Investigador. Bueno, casi comenzas coa intervención. Venga. Boas tardes. É un placer estar aquí para falar desta preocupación que seguro que é común e por iso estades connosco esta tarde. Un pouco a miña análise non vai ser tan só do Real Decreto Lei do 14, o Real Decreto Lei 14/2012 que concreta algúns dos recortes que vai sofrer a universidade nos próximos tempos.
senón un pouco do conxunto de recortes que está experimentando a Universidade, que eu creo que van cambiala, efectivamente, como decía ahora Marcelo, do que coñecíamos, e que eu creo que teñen un objetivo, ainda que moitas veces cando se di isto se intente facer aos que decimos como que somos uns iluminados, pero que eu creo que ten como objetivo abrir un mercado, abrir a educación superior ao mercado privado. E por que afirmo isto? Pois porque eu creo que hai unha serie de cambios nos últimos anos que teñen como objetivo final, como pasa no ámbito da sanidade, darlle cancha ás empresas privadas que queren prestar servizos no mercado de educación superior e que ata ahora tuveron dificultades para entrar nese ámbito, precisamente eu creo que pola calidade do servizo público universitario, como sucede pola calidade do servizo público sanitario. Hai uns anos, no ano 2006, a Unión Europea aprobaba unha directiva que supuxo un cambio radical no mercado de servizos, que é a coñecida como Directiva Bolkestein, a Directiva 123/2006, onde se establecía que deberían liberalizarse todas as actividades do sector servicio, do sector terciario, e excluía tan só do seu ámbito de aplicación algunhas delas. Entre elas, falaba dos servicios económicos, dos servicios non económicos de interese xeral, nos que estaría a educación, pero cando a Comisión Europea fai un documento interpretativo da Directiva de Servizos, di que dentro deses servizos non económicos de interese xeral non estaba o ensino superior universitario, que unha cousa eran os tramos de ensino non obligatorio e outra cousa era que a liberalización e a apertura ao mercado do sector servicios tamén incluía o ensino universitario e un pouco as grandes liñas directrices desa Directiva de Servizos é facilitar que calquera prestador comunitario, que calquera operador que quera traballar no ámbito educativo da educación superior teña facilidades, non atope trabas para implantarse en calquera outro Estado membro, que os requisitos que lle exixen no seu país de orixe sirvan para implantarse en calquera outro Estado comunitario. Pois ben, isto, que eu creo que é o marco do que sale todos os cambios que se están operando, co Real Decreto da semana pasada, no fondo, chegamos ao cumio deste camiño que xa empezamos a andar en 2006. E por que afirmo isto? Porque eu creo que dúas das decisións, as principais decisións que contén o Real Decreto Lei afectan ao profesorado e afectan aos estudantes, tanto a subida de taxas como o cambio de condicións laborais do profesorado universitario supoñen poder igualar as dúas cousas nas que eu creo que a universidade pública competía e por eso non deixaba marxe ao negocio privado ou deixaba un marxe escaso ao negocio privado da educación superior. En concreto, neste momento, a Universidade Pública é evidente que compite por unha cuestión de prezos. Para os estudantes é máis económico estudar nas universidades públicas e, por tanto, iso é un elemento decisivo a hora de tomar a decisión de onde se comenzan estudos, pero tamén as universidades públicas, eu estou convencida de que competían por unha cuestión tamén de calidade da docencia, non de regalo dos títulos, pero sí de calidade da docencia. Só hai que lembrar que a LOU, da que falaba Marcelo, entre os requisitos que establece, por exemplo, para o cadro de persoal das universidades públicas, establece que cando menos o 51% do seu persoal ten que ser doutor, e para as privadas só o 25% ten que ser doutor, é dicir, ten que ter a máxima categoría académica. Pero, ademais, as cifras ou os dados reais revelan que, como media nas universidades públicas, aproximadamente un 70% do profesorado é doutor, é dicir, que esa competencia en canto á formación do profesorado é moi evidente, tan evidente que nos últimos anos, e coa asistencia do PSOE, con algúns dos cambios normativos que se fixeron nos últimos tempos da propia LOU, no último mandato de Zapatero e na Lei da Ciencia, abre a posibilidade, ou quería abrirse a posibilidade, por exemplo, no Estatuto do PDI, que quedou frustrado ao acabar a legislatura, a que os profesores das universidades públicas poideran prestar os seus servizos nas universidades privadas. É dicir, que poidéramos facer o doblete, ter o soldo garantido mínimo na universidade pública, pero facerlle unhas horas á privada e que nos pagara a Seguridade Social o Estado. Entón, eu creo que eses dous elementos de competencia fundamental, as taxas e a dedicación, e a calidade do profesorado, son dúas cousas as que vai de forma central o Real Decreto, e vou explicalo despois con máis detalle,
o Real Decreto Lei que se aprobou sin intervención parlamentar. Sabedes que os Reales Decretos Lei son unhas normas que se justifican constitucionalmente por razóns de extraordinaria e urxente necesidade. Eso pode ser controlable xurisdiccionalmente e haberá que eu creo que controlalo porque eu creo que non había tal urxencia. Os estudantes non van pagar as taxas a semana que ven, nin nos van a aplicar as normas de dedicación este mesmo curso. Entón é evidente que é simplemente, como levan facendo desde que comezou esta legislatura, unha forma de escapar non do control por votación do Parlamento, teñen a maioría absoluta, teñen as votacións gañadas, pero sí, cando menos, do foco das cámaras de televisión podía caer o debate parlamentario. Nin siquiera eso. Se aproba con Real Decreto Lei e aplícase sin pasar o rubor de ter que defender esas medidas no Parlamento. Pois ben, eu quería comentar así, sin estenderme moito, para dar tempo despois ao debate e despois de que fale Benjamín, un pouco cales son as medidas que nos últimos tempos, e máis en concreto o Real Decreto Lei, se aplican aos tres sectores da comunidade universitaria que teñen como consecuencia que vai haber un cambio radical na configuración das universidades públicas. En relación co profesorado, sabedes que desde hai un par de orzamentos, desde o último máis especificamente, se nos aplica unha taxa de reposición de efectivos cero. Eso significa que cada profesor que se xubile, que cause unha baixa definitiva no cadro de persoal da universidade, non vai ser reposto. Se hai unha incapacidade laboral permanente, se hai unha xubilación ou varias xubilacións, na miña área de coñecemento tuvemos 3 este ano, temos unha próxima, éramos 10, vamos quedar en 6 e quedaremos 6. Non hai posibilidade de contratar a novos efectivos. Eso vai ter unha incidencia, evidentemente, na docencia que prestamos aos estudantes. Ou ben, vai haber que suprimir títulos cando se vexa que non somos capaces de prestar os nosos servizos onde facíamos. Nos estamos pensando en dar de baixa un máster que estábamos tendo con relativo éxito de alumnos. Ou ben, se non se deixan de prestar eses servizos educativos, pois haberá que prestalos por profesorado menos capacitado, recurrir a profesorado de áreas afíns, que evidentemente non ten o nivel de formación do profesorado das áreas que estamos impartindo iso, pero que ben valen. É dicir, que no fondo un pouco o mesmo que se plantexan para a primaria. Non se cubren as sustitucións en 15 días, 10 días lectivos máis 2 fines de semana, pero van rotando por ali os profesores e facéndolle unhas oriñas aos nenos, están cuidados. E no fondo, o estudantado universitario creo que un pouco que se pretende o mesmo, que estén cuidados, entre comillas, que no horario que pagaron a salir na aula, con independencia de que sexa o especialista na materia. Pois ben, esa é a primeira medida, a taxa de reposición de efectivos cero, que apareceu na Lei de Orzamentos, que se confirma no proxecto de orzamentos que está no Parlamento para aprobar próximamente, e que vai supoñer un recorte brutal nos efectivos nas universidades públicas nos próximos anos. De feito, había unhas previsións que justamente entre 2013 e ao redor de 2018 iba a haber un pico de xubilacións moi grandes nas universidades públicas, coincidindo co profesorado que fixera a súa incorporación precisamente ca LRU, que a primeira lei que houve do sistema universitario en tempo democrático no ano 83, e hai ese pico de xubilacións agora. En segundo lugar, hai unha alteración das condicións de traballo que prestamos ao profesorado, pero tamén unha alteración das condicións de traballo con ese Real Decreto Lei van a obligar a que unha boa parte do profesorado, que según o decreto e según decía o ministro, que non fai investigación, non é que non fai investigación, é que non ten sexenios, que é un complemento de productividade que temos, é unha forma de medir a investigación, pero non toda a investigación que se fai a través dos sexenios. De feito, en complemento voluntario, non hai obriga de pasar polo filtro dos sexenios para estar na universidade. Pois ben, a maior parte do profesorado vai a sufrir, se non acredita ter sexenios vixentes, se consiguen cada 6 anos, vai ter que dar máis horas de clase, elevar 1/3 a súa carga docente. Evidentemente, eso tamén cambia o modelo da universidade. Non é o mesmo o profesorado que fai docencia e investigación, que é as nosas funcións, que aquel que non enriquece a súa docencia coa investigación que fai. Precisamente o que diferencia as universidades dos centros de ensino secundario é que ese plus
da actividade investigadora que fai o profesorado, medida a través dos sesenios ou non medida a través dos sesenios, debería aportarlle algo extra aos estudantes que están nas aulas. Ese extra vai deixar de existir porque con 320, si son horas de clase, que ainda non sabemos o que significa o crédito CTS que está no Real Decreto Lei, unha das incógnitas que temos, pero se equivaleran as 320 horas de clase, pois eso dificulta moito a actividade investigadora. Os que estamos en áreas bastante sobrecargadas de docencia sabemos o difícil que é cada encargo docente actual manter o ritmo de solicitude de sesenios e que se conceda. E quería enseñaros unha transparencia, porque eu creo que é bastante significativa da Universidade de Santiago. Permitídeme. Porque son datos que fixen esta mesma mañá. Estes son os resultados dos sesenios públicos e un informe público da CNEAI que nos avalía o profesorado, os últimos que están publicados, que son os do ano 2009. Son os resultados da Universidade de Santiago. Neses resultados da Universidade de Santiago vemos as áreas de coñecemento onde estarían os profesores que poderían reducir un pouquiño a súa docencia, aí, se fora ese o equivalente a 160 horas, é dicir, reducir porque teñen sesenios vixentes. Os catedráticos de universidade sería cando teñen máis de 4 sesenios e os titulares de universidade cando teñen máis de 3. Se vos fixades, e fixen un cálculo, as áreas experimentais e biomédicas, onde hai tamén certas áreas experimentais e están as de medicina, o sea, que están un pouco mesturadas, por eso fixen a suma entre unhas e outras, fixenme que colla os datos, que teña aquí a suma feita. Ahora non a tengo. Bueno, eran 111 catedráticos de universidade entre áreas experimentais biomédicas que poderían reducir un chisquiño a docencia porque teñen 4 ou máis sesenios, 25 de ciencias sociais e, se non me lembro mal, 30 e algo en as de humanidades. As técnicas, como temos moi pouca representación de titulacións técnicas na universidade, suma delas fácil, están aí no medio, pero eran pouquiñas, me parece que son 6 catedráticos de universidade en total nas técnicas. No caso dos titulares de universidade, os números son bastante parecidos. Hai 100 e pico titulares que superan os 3 sesenios nas experimentais e biomédicas, hai apenas, me parece que tamén, outros 25 entre as áreas de ciencias sociais, ou menos, son 19 en áreas de ciencias sociais, e hai, como vedes, 34 en humanidades. É dicir, que son datos bastante reveladores por outro motivo, é dicir, porque revelan que xa as condicións de traballo neste momento non son iguais. Temos aí un dato dun informe tamén público, de unha noticia xa de hai uns anos do país, que son os últimos datos que hai con ratios de alumnos por profesores nas universidades, e vedes que ratios en xeral nas carreiras de humanidades a media de 10,5, nas de sociais e xurídicas, onde hai menos sesenios, é de 22,5 alumnos por profesor, e nas experimentais é de 5,6, e en ciencias da saúde de 6,6, é dicir, que hai moitas diferencias. Ao haber máis alumnos, hai máis carga de traballo para o profesorado e hai máis dificultade para realizar actividades de investigación. Pois iso é o que quere reforzar o Real Decreto Lei. No fondo, quere reforzar que o profesorado dé moitas máis clases, e dando moitas máis clases é como unha especie de roda, vai poder investigar menos, e ao poder investigar menos vai seguir sempre nesta roda. E un pouco, eu creo que os datos son significativos. Se mirades o informe da CNAI, non está no Ministerio, do ano 2009, hai dúas conclusións que tira o informe que son, eu creo que relevantes para ver isto. Din, donde hai máis tasa de éxito é nos investigadores do CSIC, que tamén someten a súa investigación, é dicir, xente que só se dedica a investigación. E en segundo lugar, fai outra reflexión e di, e tamén nas experimentais, e outra reflexión, e nos catedráticos. É dicir, que en xeral os catedráticos teñen menos encargo docente en casi todas as áreas, hai unha taxa maior de éxito en eses 3 colectivos que nos dan un pouco tamén unha relación, está sonando aquí vibrando o teléfono, fai un pouco unha relación, digamos, con cargo docente que se ten nos resultados. E outro dato que dá a CNAI, que eu creo que tamén é significativo do que se nos ven en riba,
é que o profesorado nas últimas décadas se aprecia que sube 5 anos a idade media de acabar o funcionariado por cada década. É dicir, que a xente era titular da universidade, era funcionario hai unha década, pois o mellor aos 35 anos e agora aos 40. Isto porque ten, digamos, porque o digo, eu creo que é interesante saber unha cousa, porque unha das cousas que dio a Real Decreto Lei é que vamos dar máis clase ou van dar máis horas de clase os funcionarios, non fala dos contratados. De maneira que o previsible, tal como está o convenio hoxe, que se equiparan as condicións laborais, pero aí, cando se empeza, non se poden pedir sexenios como contratados, nas primeiras figuras de contratados. A xente vai entrar dando moitas clases os primeiros anos da súa carreira académica. Si entra dando moitas clases, é previsible que esta pescada que se morde a cola sexa así sempre, porque se nos momentos iniciais, cando incluso estamos nunha etapa de máis fertilidade investigadora para moito persoal da universidade e obligan a dar moitas horas de clase prescindindo da investigación, sempre van ser profesores só docentes. É dicir, que eu creo que isto é outra das cousas. Se pretende que na maior parte do PDI das universidades públicas o profesorado teña un perfil exclusivamente docente. Porque eu creo que isto leva a perpetuar esa situación e eu creo que estes datos son bastante significativos nesa línea, non? Ben, en relación, así, con outras cousas, para non estenderme tampouco moitísimo, hai cambios noutras comunidades autónomas que eu creo que nos marcan un camiño, porque os están facendo xa. No caso de Cataluña, que van de avancar nestes momentos nos recortes nos servizos públicos, xa se aprobou que a forma de entrar no profesorado vai ser a través dos contratos da Lei da Ciencia, que se aprobou na legislatura pasada. Uns contratos moi precarios. Os contratos de iniciación á investigación da Lei da Ciencia son contratos de 600 euros, pero en Cataluña, esa é a novidade, fan un contrato complementario de 300 euros para ser asistente de clases. De maneira que unha boa parte das clases van a dar alumnos recén licenciados que, para complementar a bolsa de iniciación e investigación, os poñemos a dar clase tan pronto comeza. Entón, un pouco é consolidar esta liña cara a que camiñamos. O Real Decreto Lei en materia de profesorado establece outra cousa que eu creo que tamén é crucial para poder controlar as universidades e cortar as súas autonomías. Somete a aprobación da oferta de emprego das universidades e de todas as plazas de profesorado a control autonómico. Ata agora, as universidades públicas convocan as plazas en función dos orzamentos que teñen e das valoración que fan das necesidades que teñen. A partir de agora, todas as plazas teñen que pasar polo filtro autonómico, é dicir, vai ser a Consellería de Facenda a que diga se se poden convocar ou se non se poden convocar plazas. Non me estendo máis, despois se tedes preguntas, falamos delas. En cuestión de paz, eu non trata nada o Real Decreto, pero eu apunto unha cousa en Cataluña. Se está utilizando unha vía que ha de consorciar servizos. O consorcio non ten nada malo, é unha forma de colaboración entre as administracións públicas, pero a Generalitat forzou o consorcio de servizos como unha vía para externalizar eses servizos e despedir paz. É dicir, que se consorcia a actividade de apoio informático nas universidades e, como consecuencia dese consorcio, realmente o que se fai é licitar para que empresas externas fagan esa actividade nas universidades e é algo que se está promovendo e que a Generalitat vai impulsar de forma intensa nos próximos anos. Eu creo que aí vai haber un recorte tamén moi grande das plantillas, pero nese caso no paso por esa vía. No caso dos estudantes, o Real Decreto Lei, as taxas. Hai moitas ambigüidades ainda no decreto, pero a liña é evidente e é subir moito o que pagan os estudantes. Iso confirma o programa de medidas para a estabilidade que aprobou despois do Real Decreto Lei este mesmo fin de semana, tamén sin pasar por o Parlamento, mandaron directamente a Bruxelas a ver se lle din que sí, e entón neso dice claramente un aumento das taxas espectacular, porque se fala de subidas maiores das que fala o Real Decreto. O Real Decreto fala de
cobrar en función do custo do servicio, mentre non este implantado o sistema de contabilidade analítica, que non nos di exactamente por ahora o orzamento da universidade canto costa ensinar a cada estudante, non se pode aplicar, pero a partir de 2015 se fala de que se vai aplicar. Entón, é evidente que os estudantes de experimentais van costar máis que os de ciencias sociais, porque teñen máis profesores, laboratorios máis caros, pagarán máis taxas, co cal volvemos a conseguir un efecto contrario ao que deberíamos perseguir, que é ter menos titulados en enxeñerías ou en carreiras experimentais que as demanda o mercado de traballo, pero que os prezos públicos van a ser disuasorios para poder estudar ese tipo de titulación. É dicir, que hai, a verdad que políticamente a mí me parece bastante errado, pero a liña pola que vai é esa. Estáse falando, os reitores opoñíanse a eso e falaban de matizar os prezos en función do prezo da vida nos distintos territorios do Estado, pero en todo caso dentro dun marco que marca moi claro de subida das taxas moi intensa e de subida no caso de segundas e terceiras matrículas espectacular, que un pouco na dirección que se vai, e sin complementalo con bolsas. O Real Decreto Lei, o programa de estabilidade, fala dunha reforma tamén do sistema de bolsas, subindo os requisitos académicos necesarios, a nota mínima imprescindible, o número de asignaturas prácticamente todas que hai que aprobar para poder optar a bolsa, e eu creo que os cambios vanse notar pronto na exclusión dunha boa parte dos estudantes con menos recursos das universidades, que tamén vai en sintonía cos informes que hai da OCDE, que di que temos unha poboación demasiado sobrecualificada. Curioso que o de cambiar a economía do ladrillo por o do coñecemento se xa compatible con iso, pero parece que temos demasiada xente nas universidades e que debe haber máis fora. Isto é coherente con a subida das tasas e facer menos competitivas as universidades, cos datos que antes comentaba Marcelo. Se miramos os datos do INE publicados hai uns meses, nos sinalan que os alumnos de novo ingreso hai unha subida nas universidades privadas do 24% e das universidades públicas só do 10%. É dicir, que nun momento que hai un certo pico de estudantes está tendo máis atractivo, en parte tamén polos números clausus que levou Bolonia a moitas titulacións, que para poder atender os grupos pequenos fixo que en moitas titulacións desta propia universidade que non había números clausus, agora os haxe. Entón, todo isto eu creo que leva a unha universidade totalmente distinta, con menos estudantes, moitos menos profesores, e unha universidade que non vai ser o piar da investigación do país como está sendo ata agora. Eu con isto creo que xa falei demais. Cedo a palabra a Benjamín.